Bueno, bos días. Empezamos rematado o Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro acordo, a proposta da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, ten que ver con unha medida lanzada xa o ano pasado e que contou cunha enorme aceptación e cun gran número de solicitudes, algunhas das cales non poderon ser atendidas porque se esgotou o crédito, polo tanto, hoxe tomamos un acordo para intentar, cando menos en parte, chegar a máis posibles beneficiarios. Decía que contamos dende o ano pasado co bono Emancípate, axuda directa para apoiar os mozos e mozas que decidan independizarse. Chegamos na primeira convocatoria do ano pasado a algo máis de 1.000 mozos e mozas, 1.070, e hai que dicir, ademais, que 6 de cada 10 beneficiarios, 60%, tiñan menos de 30 anos. Por darles algún dato máis da metade eran mozos que, cando se emanciparon, optaron por un alugueiro, 584, e 482 que residían nunha vivenda en propiedade. A Coruña foi a provincia con máis beneficiarios, 472, Pontevedra segunda, 377, Lugo 120 e Ourense 97. Pois ben, como les decía, o que facemos é unha segunda convocatoria e ampliamos a cantidade que destinamos o ano pasado nun 50%. Este ano serán 3 millóns de euros co obxectivo de chegar, se o ano pasado chegamos a algo máis de 1.000 beneficiarios, pois chegar, dependerá da modalidade, as cantidades son diferentes, se optan por alugueiro ou por propiedade, chegar ao redor de 1.500 beneficiarios mozos e mozas. A cuantía serán 1.500 euros para os que decidan vivir de alugueiro e algo máis, o doble, 3.000 no caso de que se independicen cunha vivenda en propiedade. E os gastos son, igual que o ano pasado, para sufragar os gastos iniciais que se derivan de empezar a vivir de xeito independente, compra de mobles, de baño, de cociña ou determinado tipo de electrodomésticos de primeira necesidade. O cambio de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, volvemos, como xa hai anos, a colaborar coas ONGs que teñen proxectos de cooperación para o desenvolvemento. Este ano, con 10,3 millóns de euros, que é un 5% máis do que destinamos o ano pasado. Esta cantidade vaise incrementando ano a ano, de acordo a un compromiso que acordamos coa coordinadora, e este ano o Plan de Cooperación para o Desenvolvemento Galego terá 10,3 millóns de euros, como digo, un 5% máis que o ano pasado. Hai algunhas novidades. A principal é que temos, dentro destes 10,3, unha liña, por primeira vez, para proxectos educativos en países que estean en vías de desenvolvemento, serán 720.000 euros. Mantemos as achegas para as ONGs con programas de cooperación exterior, e a cantidade máis grande, 6,3 millóns de euros. Para as de acción humanitaria, 700.000, e para microproxectos, 150.000 euros. E haberá, como outros anos, 6 bolsas formativas para persoas que estean ali sobre o terreno, nos países onde están estes proxectos, e se queiran formar. Cambio de Consellería e de acordo a proposta da Consellería do Mar, hoxe seguimos colaborando, pero incrementamos nun 50%, unha cantidade apreciable, a axuda que a Xunta de Galicia mantén co Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida Mexilón de Galicia, para seguir colaborando na súa comercialización e na promoción do mexilón. 300.000 euros para que axudarán a seguir monitorizando todo o desenvolvemento da cría do mexilón, coñecer datos útiles para unha mellor comercialización e tamén para incrementar a promoción do mexilón de Galicia en diversas feiras que se celebran por todo o mundo. Outro acordo da Consellería do Mar, démoslle luz verde a simplificar aínda máis, de acordo coa normativa estatal, a obtención dos títulos de mariñeiro e patrón de pesca, coa intención clara de facilitar o que está sendo un problema para renovar moitas tripulacións, que é a remuda xeracional, e, polo tanto, facilitamos, dentro das garantías básicas, os requisitos para os que queiran facer este curso. No caso do título de mariñeiro, se reducen as horas de formación a casi a mitad do que se sigue agora, e
esta reducción está de acordo co que exixe a normativa estatal e estamos seguros que con isto facilitaremos, ou polo menos incentivaremos que máis xente se queira apuntar a estes cursos e tampouco será obligatorio ter cumprido 16 anos para o curso de mariñeiro e 18 para o de patrón. Basta con cumprilos durante o período de formación. Ata agora, se non os tiñas, non podías acceder á formación. Insisto que son cambios para a taxa normativa estatal e, sobre todo, para facilitar e incentivar que máis mozos e mozas se queiran apuntar estes cursos e garantir unha renovación das tripulaciones que, como digo, é un problema detectado. Sigo no sector primario, ahora cambio, Consellería de Medio Rural, dentro dunha iniciativa que a Xunta de Galicia ten, que funcione, que está facilitando o posto a disposición de terreos para explotalos dende o punto de vista agrogandeiro. Estou falando do Banco de Terras, que é esa plataforma que permite mediar entre os propietarios de parcelas e os interesados en poder explotalas e que as alugan os propietarios para poder facer esta explotación. Queremos seguir facilitando os trámites a ambas as dúas partes para que haxa o maior movimento posible neste Banco de Terras. Actualmente hai 19.000, algo máis de 19.000 parcelas incorporadas ao Banco de Terras, das cales casi 12.000 están en explotación e hai 6.000 a disposición. Ata agora o proceso para poder dispoñer dunha parcela abríase unha posibilidade, unha ventana, un gap 2 veces ao ano, donde os que interesados en solicitar explotar unha parcela en arrendamento podían facelo e había un porcento de concurrencia competitiva. Ora o que facemos é manter este sistema, pero solo para as parcelas de nova incorporación, cando menos unha vez, teñen que ser solicitadas neses períodos, e que haxa un porcento de concurrencia competitiva. Para as demais, as que entran, sufren ese primeiro proceso e non teñen ningún solicitante ou esa solicitude se rexeita polo propietario, o que facemos é deixalas a disposición todo o ano. É dicir, en calquer momento, calquera persoa poderá solicitar o arrendamento dunha parcela do Banco de Terras. Digo, sempre que non sexa de nova incorporación e estea disponible, poderá ofertala sin ter que limitarse a eses 2 períodos de tempo e sen ter que pasar por o procedimento de concurrencia competitiva. Por darles algún dato máis, das parcelas que están disponibles agora mesmo, decía que alrededor de 6.000, 2.100 están na provincia da Coruña, 2.000 en Ourense, e Lugo e Pontevedra teñen máis ou menos cada unha unhas 1.200 parcelas disponibles dun total de algo máis de 19.000. E, ademais, outra novedade que esta solicitud en calquer parte do ano poderá tramitarse online e, polo tanto, será moito máis sinxelo todo o procedimento de adxudicación. Cambio de consellería e de acordo dentro da iniciativa, unhas iniciativas que se deriva da asunción pola Comunidade Autónoma de Galicia da competencia en xestión do litoral. Saben que unha das medidas que anunciábamos e que estamos executando é trazar, poñer a disposición de todas as persoas que queiran utilizalo o chamado Camiño do Litoral, unha senda peonil que vaya dende a costa norte, dende Ribadeo, ata o sur de Galicia, no límite de Portugal, hasta a Guarda. Unha senda peonil e ciclista, son máis de 1.300 kilómetros que abranguen o seu recorrido 79 concellos. Está diseñado para poder facelo, do punto de vista peonil, en 53 etapas. E, ademais, o deseño parte da base de que comencen e rematen en núcleos de poboación que teñan servicios disponibles para as persoas que desexen pernoctar ou acceder ali aos servicios que desexen de hostelería e demais. Levamos tempo facendo traballo sobre o terreo e este traballo o que mostra é que ao redor do 90% do itinerario deste camiño non precisa de actuacións significativas ou mesmo non precisa de ningunha actuación porque coincide con rutas xa existentes, con camiños tradicionais, con núcleos urbáns ou con pasarelas de madeira que están preto das praias e, polo tanto, pasarían a formar parte da ruta. Hai un alrededor dun 10%,
un pouquiño máis, 130 kilómetros, que sí que necesitan de obras, en moitos casos obras menores, para darlle continuidade a todos esos tramos e esa longitude que decía de 1.300 kilómetros. Para isto, a Xunta reserva este ano no orzamento, o que temos estimado, xa digo, estamos falando en moitos casos de obras menores, algo menos de 2 millóns de euros, que foi o que acordamos hoxe no Consello, e o obxectivo é que este camiño do litoral sexa unha realidade e estea plenamente operativo durante este ano, unha vez executadas esas obras que están ao redor, non chega, como decía, a 2 millóns de euros, e, ademais, a senda completarase cunha aplicación móvil con información sobre as etapas, sobre os bens culturais, o patrimonio natural de cada zona, cunha zonificación, xa decía, ata 53 etapas, e coa promoción axeitada, tanto nos lugares polos que pasa, como para o público en xeral, a parte de outras accións de promoción que iremos arbitrando unha vez que estea a senda operativa, que xa digo, a nosa intención é que entre en servicio neste ano 2026. Cambio de acorde de Consellería, a proposta da Consellería de Sanidade, hoxe démoslle o visto e prace a... Bueno, vou explicar antes, é a participar nunha operación de compra dentro deste proxecto. O proxecto é un proxecto europeo que busca solucións innovadoras que permitan reducir o número de todo tipo de dispositivos de usar e tirar que se empregan na sanidade pública, é dicir, pois racionalizar o seu uso, garantizar a súa trazabilidade, a súa reciclaxe. Son miles, millóns. É un proxecto europeo que xa está en vigor. Hai 6 rexións en toda Europa. Galicia é a única rexión en España e as outras están en Escocia, Dinamarca, Polonia, Grecia e Bélxica. É dicir, 6 sistemas sanitarios correspondentes a rexións destes 6 países están neste proxecto que concentra 260 hospitais, 300.000 sanitarios e casi 17 millóns de cidadáns. Este é un proxecto que xa está en vigor e o que os acordamos é aprobar que participar na primeira compra pública innovadora que vai realizar este proxecto europeo, é dicir, o primeiro acto executivo, para, como decía, combater o desperdicio de dispositivos dun só uso, buscando algúns que garanticen todo isto que decía antes, a súa trazabilidade, o seu uso, que non poda se xa posible abrilo se non se vai utilizar inmediatamente. Bueno, isto é moi importante porque estamos falando, xa digo, dunha enorme cantidade de material que se podría desperdiciar ou non tería garantías para a súa reutilización, polo menos as garantías que dá a participación neste proxecto. Son 3,5 millóns de euros o total do proxecto e en Galicia vai empezar esta compra pública innovadora que facemos entre 6 áreas sanitarias de Europa. Vai haber 6 proxectos pilotos, o de Galicia vaise desenvolver na área sanitaria de Lugo. Cambio de consellería, de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, dentro da colaboración que vimos mantendo co Goberno Central, co Estado, para combatir a violencia machista, aprobamos asinar un convenio para seguir colaborando cun sistema que xa está en vigor e que é unha protección importante para as posibles vítimas de violencia machista. Estou falando do servicio telefónico 016, onde as vítimas poden denunciar ou recibir asesoramiento e información personalizada. Por tanto, demos o visto bo a seguir mantendo a colaboración co Goberno Central no mantemento deste teléfono. Varios acordos da Consellería de Emprego agora, cambio de consellería. O primeiro, lévanos a destinar 2,5 millóns de euros para seguir colaborando cos centros comerciais abertos, que son esas asociacións de profesionais dunha zona ou dun barrio concreto nunha cidade que traballan de xeito conxunto agora de planificar toda a actividade comercial e de promoción e de profesionalización nas zonas ás que afecta. Son 2,5 millóns de euros. Pois para que? Pois para facer campañas de descontos ou promocionais, para manter, fidelizar os clientes e incrementar o seu número, actividades formativas para os propios comerciantes, os seus empregados, e medidas para atraer a novos socios, para que estes centros comerciais abertos sigan crecendo. E, por primeira vez, estas axudas van permitir que os centros comerciais abertos ofrezcan aos clientes servicios de ludoteca ou de lecer para os nenos, mentras eles están comprando. Ata agora non era posible subvencionar este tipo de iniciativas. Outra acordo da Consellería de Emprego, decía que son varios, hoxe acordamos destinar medio millón de euros, 500.000 euros, a apoiar a emprendedores que decidan crear unha empresa
en Galicia que teña base tecnolóxica. Para que serían estes cartos? Pois para facer frente aos gastos iniciais de abrir este negocio ou para contratar a persoas que estén en situación de desemprego. E o que buscamos é, pois eso, incentivar un tipo de emprendemento moi específico, fundamental, que o emprendemento tecnolóxico, normalmente xente moi nova a que pide este tipo de iniciativas poden chegar esa axuda inicial ata os 12.000 euros e dende que estamos arbitrando estas medidas no primeiro ano, creáronse 400 empresas e 2.200 postos de traballo. E outro acordo tamén da Consellería de Emprego, relacionado en parte con este, son 5 millóns de euros para incentivar que as empresas de base tecnolóxica, este caso sería empresas, outra para emprendedores individuais, contraten a mozos e mozas menores de 30 anos para a actividade destas empresas que se adican a I+D+I. Queremos beneficiar ao redor de entre 180 e 200 persoas, xente moza, menos de 30 anos. Ao final son investigadores, tecnólogos, técnicos, todo o tipo de persoal que traballa neste sector. Teñen que ser contratos indefinidos a tempo completo e o que buscamos é seguir xerando emprego de calidade nun sector que cada vez é máis estratégico en Galicia, enerxías renovables, industria agroalimentaria, digitalización, enxeñaría de datos, é dicir, as empresas que se adiquen a estes sectores e contraten mozos e mozas menores de 30 anos terán estas axudas de ata 5 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia. Cambio de acordo de consellería, como todos os consellos prácticamente, un acordo para seguir incidindo nese obxectivo de duplicar o parque público de vivendas en 4 anos. Ose, aceptamos a cesión dunha parcela por parte de outro concello, o Concello de Sanxenxo, que se incorpora os concellos que ceden parcelas para que a Xunta faga vivenda pública. Con este concello serían 15 os que o teñen feito e a intención é construir 25 vivendas cun investimento de 6,7 millóns de euros. Van a estar no lugar de Mourelos, na parroquia de Noalla, e, ademais, teñen a particularidade de que xa no prego, agora licitaremos o proxecto inmediatamente a construción de vivendas, se pedirá que se utilicen técnicas industrializadas, é dicir, que partes do inmoble das vivendas que se van construir xa veñan directamente fabricadas, elaboradas en fábrica e que se trasladan ao terreo. Isto axiliza o proceso coas máximas garantías, incluso cunha maior calidade, eleva un pouco o precio, pero facilita e axiliza o proceso para construir 25 vivendas, casi 7 millóns de euros de inversión na parroquia de Noalla, en Sanxenxo, logo de que, como decía, nos cedera o terreo, ou se aceptámolo, o Concello. Cambio de consellería, isto non é un acordo, é un informe que periódicamente eleva a Consellería de Facenda sobre o estado da débeda pública en Galicia, o endebedamento da Comunidade Autónoma de Galicia, como foi o comportamento no 25 e como prevemos que sexa no 26. Un resumen dos datos que hoxe coñecimos nos din que a previsión de peche, está prácticamente, o informe era previo ao peche formal, é que Galicia vai pechar 2025 cunha ratio entre débeda pública e Produto Interior Bruto do 13,9%. Para xa fan unha idea, o do Estado é do 104%. Galicia non chegou ao 14%, a comunidade autónoma máis endebedada, pode ser Cataluña ahora mesmo, está en torno ao 27%. Esta previsión de peche son 6 décimas menos que a ano anterior, incluso 2 décimas menos do que preveíamos cando elaboramos os orzamentos do ano 2025. É dicir, isto corrobora o que temos dito outras veces, facer previsións realistas, incluso un pouco pesimistas, entre comillas, e que logo a realidade demostre que a xestión foi incluso mellor do que preveíamos e, por lo tanto, pechamos con 2 décimas menos de endebedamento do que preveíamos cando elaboramos o orzamento do 2025. Xa estamos en un nivel de endebedamento, menor do que tiñamos no ano 2012, cando estábamos en plena crisis económica e cando era máis necesario que nunca acudir a operaciones de endebedamento. Isto ten máis mérito todavía, porque por segundo ano consecutivo o Goberno Central demorouse nas entregas a conta e isto obligou a facer operacións de tesorería, eso sempre incide na ratio da débeda, para que xa fan unha idea, este retraso nas entregas a conta supuso que estas operacións de tesorería
un pago de 5 millóns de suros no primeiro semestre do ano 2025, que cando foi o retraso sería absolutamente innecesario este gasto en 5 millóns se non se tiveran producido eses retrasos. Aínda así, son os datos que se estou refresando e que teñen, ademais, o seu recoñecemento polas axencias de cualificación crediticia, basicamente Moody's e Standard & Poor's, que melloran a posición de Galicia, nos sitúan entre as 4 comunidades autónomas mellor valoradas en España en canto a 4, na media, por varios parámetros, entre o grupo de 4 comunidades autónomas que teñen un mellor nivel de endeudamento, o cal é bastante importante, porque isto sole implicar que cando acudamos a outras operacións de endeudamento, as propostas que recibimos as entidades bancarias piden menos juros en base a nosa boa calificación e, por tanto, na confianza na devolución. Por terceiro ano consecutivo, nos orzamento 2026 que xa está en vigor, prevemos endeudamento cero, é dicir, non se van facer novas operacións de endeudamento, poderá haber renovación de algunhas que vayan vencendo e, ademais, ahora procederá, porque poderemos refinanciarnos despois desta millora de calificación das dúas axencias con menores juros e, por lo tanto, será bo renovar ese endeudamento, pero sempre nos manteremos como moito na cifra que lles acabo de dar. Non haberá operacións de endeudamento para subir ese menos dun 14% que ten ahora mesmo Galicia. Cambio de acordo de sector, na Consellería de Economía, dous acordos relacionados coa enerxías renovables. Estou falando da enerxías mariñas, non eólica mariña, sino enerxías mariñas que poden vir dos movimentos das mareas, das olas. Temos en marcha, Galicia pode ter bastante potencial nesta área, en marcha unha zona experimental de enerxías mariñas en Punta Langosteira, a Coruña, e o que fixemos hoxe foi licitar o contrato que vai permitir diseñar o primeiro prototipo flotante que vai existir en España para monitorizar o mar en todo momento e ver as posibilidades de producir enerxía mariña a partir de ondas e de mareas. Vai servir, ademais, para facer unha medición moi precisa en tempo real das condicións atmosféricas e mariñas, o vento, as ondas, as mareas. Van ser 5,7 millóns de euros. Vaise, ademais, adquirir mediante o sistema de compra pública innovador, porque ahora mesmo non hai nada no mercado das características que queremos pedir e que, veremos o resultado destas medicións, pero é un nicho que podemos explorar e que, polo tanto, necesitamos saber os datos para ver se Galicia aquí ten unha oportunidade. Se a ten, lóxicamente, a partir de aí empezará todo o procedimento e todo o diálogo, por suposto, co sector do mar. Nos gustaría habilitar unha segunda plataforma experimental en Punta Langosteira para testar prototipos de eólica mariña flotante, pero tiñamos mesmo unha subvención, xa temos comentado outra vez, de 20 millóns de euros do Ministerio competente en materia de enerxía, pero o mesmo Ministerio competente en materia de enerxía que nos dá os 20 millóns de euros, unha dirección xeral que tamén depende deles, emitiu un informe negativo para que se pudera instalar aí a plataforma, alegando que había unha zona de paso de aves e, polo tanto, será imposible facer esta plataforma experimental, que, ademais, era unha iniciativa sólida, estaba da man de socios tan importantes como a Autoridade Portuaria de Coruña ou Rede Eléctrica de España, pero xa chegamos, vai pasando o tempo, vai ser imposible e haberá que devolver os 20 millóns que nos concede unha dirección xeral dun ministerio por informe negativo dunha dirección xeral do propio ministerio. E así estamos co Goberno Central. É unha zona, ademais, a plataforma está proxectada nunha zona sen afectacións á pesca ou ao medio mariño, igual que a plataforma experimental anterior, pero ainda así temos este informe negativo. As que existen outras dúas plataformas destas características, unha no País Vasco e outra en Cataluña, sí que están en zonas de afectación ao medio mariño, esas non teñen informe negativo. Por lo tanto, Galicia ha reunido todas as condicións para ter un papel destacado nas enerxías renovables mariñas, insisto, con todos os condicionantes. Como sempre, topamos con estes problemas que acabo de resumir, polo menos respecto a unha das iniciativas. Agardamos
que en algún momento se entre en razón e, sobre todo, que recibamos o mesmo trato igualitario que están recibindo noutras comunidades autónomas. Todo isto foi alegado, pero non se tuvo en conta. E falando, fago esta introdución tamén, porque o seguinte acordo ten que ver coa conflictividade que mantemos agora mesmo co Estado e das consecuencias que se derivan dos recursos ante o Tribunal Constitucional. Saben que temos dous. Un contra a repotenciación obrigatoria acordada por Galicia respecto aos seus parques eólicos e outro respecto á homologación automática de discapacidade para as persoas que teñan unha dependencia recoñecida. Viñan recollidas estas dúas medidas na Lei de Acompañamento aos Orzamentos do ano 2025 e ambas foron recurridas polo Goberno Central ante o Tribunal Constitucional. O sea, acabamos de autorizar que a Xunta se persone ante o Tribunal Constitucional para defender a posición de Galicia ante as paralizacións que estes dous recursos supoñen, porque entendemos que son insustas, contraproducentes e perxudiciais. Dende logo, a que o recurso contra a homologación automática de discapacidade cando hai dependencia, para que se faga unha idea, esta medida, a toda agora, beneficiou a 12.000 persoas en Galicia. Cal é a razón da oposición do Goberno Central? Pois que as persoas con discapacidade teñen exencións fiscais e o Goberno non quere aforrarse estes cartos e, polo tanto, retrasa todo isto cun recurso e obriga a Xunta a suprimir os procedementos únicos que teníamos para os dous recoñecementos e, polo tanto, esta afecta, como xa temos comentado en máis ocasións, directamente o plan de choque que estaba supoñendo que se incorporaran moitas persoas mensualmente coa doble valoración feita. E obriga a reformular e replantexar todo o sistema que tiñamos regulado legalmente. Sobre outro acordo, a repotenciacións, a medida que introduciu a Xunta e o que o Goberno Central se opón, supuña a obrigatoriedade de reducir o número de aeroxeradores que existían en varios parques, os de máis de 25 anos, e sustituílos por outros máis modernos, máis potentes e que supoñían a desaparición de moitos pequenos para que houbera outros máis grandes, pero moitos menos. Para que se fagan unha idea, a suspensión, había parques de máis de 25 anos que xa se estaban repotenciando voluntariamente, pero había outros que non, 16 concretamente, que non estaban facendo esta repotenciación voluntaria. De manterse en vigor esta medida, que ahora o Goberno Central recurriu e que está suspendida, isto suporía que 572 muiños que existen actualmente pasaran a ser algo máis de 112 muiños como moito, un 80% menos. Isto que ahora se paraliza e non vai ser posible, polo menos non vai ser posible en virtude da lei que decidiu o Parlamento a proposta da Xunta de Galicia. E, ademais, había unha elevación de potencia. Pasábamos de 1.104, que é o que producen agora estos 572 muiños eólicos, a unha produción de 1.524, casi un 40% máis. É dicir, un 80% menos de muiños iban producir un 40% máis de enerxía. E isto é o que agora, incomprensiblemente, ou non, depende de as motivacións do Goberno non explicadas, agora mesmo non vai poder ser. Penúltimo acordo, antes do acordo que explicará o conselleiro, tamén é un acordo a proposta da súa Consellería, a Consellería de Educación, o sea, aprobamos a distribución de 6 millóns de euros en axudas para a construción, ampliación e equipamento de 4 centros tecnolóxicos que existen en Galicia. Son 6 millóns de euros que mobilizarán outros tantos, 12 millóns de euros en melloras, porque hai unha parte que terán que aportar os centros tecnolóxicos e a parte vai permitir manter máis dun cento de postos de traballo moi calificados, de persoas que traballan nestes centros. A distribución son 3 millóns para o CETIN, que é o Centro Tecnolóxico de Investigación Multisectorial, que está en Arteixo. Queremos construir un centro, un espazo especializado en economía circular, no CETIN, que xa existe en Arteixo. 2 millóns para o Centro de Innovación na Industria da Automoción, o CETAG, para que amplíe as súas instalacións en Porriño e siga traballando na Industria 5.0 automóvil. 500.000 euros para o Instituto Tecnolóxico de Galicia, para o Centro de Experimentación Avanzada en Vehículo Non Tripulado e 300.000 para que a IMEN, a Asociación de Investigación Metalúrxica Noroeste, poida construir un laboratorio de óptica. E o último acordo que explicará o Consello máis polo miúdo é a elaboración dunha lei, empezamos o procedimento, que en realidad o que fai xa actualizar
unha lei que xa ten moitos anos e que, dende logo, estaba necesitada esta actualización. Estou falando da Lei de Educación de Adultos, que data do ano 92 e moitas cousas cambiaron dende esa data, empezando unha fundamental, que era o obxectivo principal da lei. No ano 92, esta lei, respecto á educación de adultos, estaba centrada en que obtiveran o título de ensinanza básica, porque naquel momento había moitos adultos que non dispoñan deste título. O sea, afortunadamente, as cousas cambiaron. Este xa non pode ser o obxectivo principal. Os datos amosan que, xa digo, afortunadamente, isto non é así, porque a gran maioría da poboación xa conta con esta formación. E, polo tanto, o que facemos é recoller esta realidade, marcar outros obxectivos, e iso que hoxe nos leva a iniciar os trámites para aprobar a nova Lei de Aprendizaxe Permanente de Persoas Adultas, que busca, como decía, adaptar a formación continua aos cambios sociais, tecnolóxicos, académicos e laborais que rexistrou Galicia nas últimas décadas. Pero, para máis detalles, dou a palabra ao conselleiro. Bueno, moi bo día, gracias, presidente. Como ben dicía o presidente, a actual Lei de Adultos data do ano 92. Dende a queda ata hoxe, houve moitísimos cambios que afectan a estrutura social, ao mundo laboral, ao mercado de traballo, aos niveis formativos, e é necesario actualizar esta lei para, de algún xeito, dar resposta aos novos requerimentos da sociedade e que esta formación, que é tremendamente útil, poida seguir sendo. Isto vai en línea, ten un novo obxectivo que vai en línea cos mandatos da Unión Europea, que persigue fundamentalmente unha formación permanente ao longo da vida e que esta formación permanente sirva para que as persoas poidan cualificarse ou recualificarse en base ás novas oportunidades de traballo, en base ás novas oportunidades que existen no mercado laboral. Hai unha evidencia estatística que, en certa medida, avala toda esta gran idea xeral. Estas son unhas ensinanzas que nos últimos anos teñen medrado moito. De feito, dende o curso 18-19, é dicir, fai 5 cursos, temos un crecemento de prácticamente o 25% de alumnos matriculados en estas ensinanzas de adultos. Estamos a falar prácticamente de 62.000 persoas que cursan ensinanzas de adultos. Si desagregamos dentro deste gran paquete os diferentes apartados, vemos que as máis tradicionales, é dicir, aquelas que estaban orientadas a ter unha titulación básica que unha persona debía adquirir no ensino obrigatorio, o que se decía tradicionalmente ou popularmente como sacar, por exemplo, o graduado, ten disminuído de forma moi forte. De feito, tantas ensinanzas iniciais como a educación secundaria, como o bachillerato para adultos, tense reducido nos últimos 5 anos prácticamente un 45% nos tres casos. Sin embargo, temos un crecemento moi grande en outros tipos de ensinanzas. En ensinanzas de réxime especial, prácticamente un 17% de incremento nos últimos anos. En ensinanzas non regradas, un 46% de crecemento. E en formación profesional para adultos, máis dun 100% de incremento nos últimos anos. Estes datos evidencian a necesidade de un cambio real de enfoque para que estas ensinanzas poidan seguir cumprindo coa súa función social e se adapten a cuestións que están xurdindo con moita forza nos últimos anos. Por exemplo, o acollemento de novos galegos ou tamén acompañar a poboación que queira, de algún xeito, mellorar as súas condicións laborales e necesita adquirir competencias, destrezas e habilidades das cuales carece. Un dato, simplemente, por exemplo, nos últimos anos temos en ensinanza de adultos máis de 5.000 persoas nacidas no estranxeiro en adultos de máis de 18 anos. Isto representa, por exemplo, no ámbito da FP, o 10%, e vemos tamén que en outros ámbitos, por exemplo, no ensino de español, hai un alza do 300% nos últimos 5 anos de adultos, de poboación adulta nacida no estranxeiro, que cursan estas enseñanzas, ou nas enseñanzas non regradas de castelán e galego temos un crecemento de máis dun 100%. Os grandes obxectivos, xunto a isto, é mellorar a alfabetización digital das persoas de maior idade, ter un maior coñecemento, como acabamos de ver polos datos da lingua da cultura galega, e, por suposto, favorecer a conexión destas persoas con menor formación ao requerimento e ás necesidades do mercado de traballo.
Esta lei, como xa dixemos, dirixes ás persoas de 18 máis anos, ao conxunto da poboación, pero obviamente identificamos unha serie de colectivos de atención preferente. Un deles pois, son os grupos que están nunha situación de vulnerabilidade fundamentalmente por a súa baixa formación ou por a súa débil formación, e outros son as persoas adultas que buscan mellorar a nivel profesional ou a nivel académico a súa situación a través pois, dun reciclaxe ou da procura de novas oportunidades laborales. No primeiro caso, falamos fundamentalmente de persoas con un baixo nivel educativo, pertencen a colectivos desfavorecidos, emigrantes, etc. É fundamental mellorar a súa formación para lograr unha inclusión das mesmas no mundo do traballo. E o segundo, centrámonos, vai estar centrada fundamentalmente a traballadores sen cualificar, sen cualificación académica ou profesional, que necesitan actualizarse para poder adaptarse ás novas demandas do mercado, ao novo requerimento dos sectores productivos, ou ben, que simplemente por unha cuestión de crecemento persoal desexan ampliar a súa formación. Estamos, por lo tanto, ante un cambio de paradigma, deixamos un paradigma que era a base da lei do ano 92 e buscamos un novo paradigma que obviamente está orientado pois á cualificación e á recualificación das persoas para que teñan estas persoas máis oportunidades. É obvio tamén que no ámbito da administración autonómica diferentes departamentos nos adicamos a cualificar e recualificar e tamén un dos obxectivos da nova lei é xenerar un marco de cooperación, un marco de colaboración para poder ter os maiores resultados posibles. Para o logro deste obxectivo temos unha serie de instrumentos, a lei vai contemplar unha serie de instrumentos que van posibilitar concretizar e van posibilitar o logro destes obxectivos. Un dos primeiros é a elaboración dunha estrategia galega de aprendizaxe permanente, que basicamente o que vai a facer é recoller as diferentes liñas de actuación que se contemplan no marco legal para ofertados nunha oferta de calidade e integrada ás necesidades de Galicia. Dentro desta estrategia estamos xa traballando, pensando en accións importantes como a posta en marcha dunha plataforma digital que aglutine toda a oferta autonómica, crear tamén un novo sistema que facilite a variación e a acreditación das competencias básicas por parte das persoas, tanto a nivel puramente lingüístico, digital, mesmo profesional, ou favorecer e diseñar novos instrumentos de cooperación público-privada que posibiliten chegar a un maior número de persoas. Un segundo instrumento é a creación dunha comisión interdepartamental na cual todos os departamentos autonómicos nos coordinemos para realizar unha oferta de formación e atención ás persoas adultas pois máis homoxénea e de maior calidade. Tamén crearemos en terceiro lugar pois un Consello Galego de Aprendizaxe Permanente que basicamente vai ser o órgano consultivo que vai favorecer e vai velar polo desenvolvemento da propia lei. En definitiva, deixamos un vello paradigma necesario naquel momento, pero que hoxe xa non o é, e queremos adaptar o sistema de enseñanza de adultos pois ás novas realidades a un novo modelo. Hoxe en día, como tamén dixo o presidente, a maior parte da poboación adulta conta xa cunha titulación do ensino obrigatorio e tamén contamos con novas realidades sociais ás cuales é necesario dar respostas, sen ir máis deixos o crecemento da poboación emigrante e que temos que intentar, pois, a través da formación, a través da capacitación profesional, lograr unha maior inclusión destas persoas. En definitiva, é unha transición cada un aprendizaxe permanente que busca unha sociedade máis preparada e que lle faga frente, para poder facerlle frente, pois aos retos laborales, aos retos do mercado de traballo e aos retos da sociedade actual. Hoxe no Consello debatimos pois o inicio desta lei, a partir da hora se vai colocar no trámite inicial para que a sociedade no seu conxunto poida realizar achegas dentro do ámbito das publicacións de transparencia e a nosa idea, sempre cando non haya nada anómalo, é que a principios do ano que ven poder remitir xa o texto ao Parlamento para poder que esta lei comenzar a súa tramitación parlamentaria. Por a miña parte, nada máis respecto a este asunto. Se hai algo que desexen preguntar, pois gustosamente pois yo contestarei. Bos días, conselleiro. Quería preguntar en relación, falaba de que hai un crecemento do 100% en FP desta xente.
o sea, de xente sobre todo que ven de outros países. Podía especificar máis que formación de FP se pide para este tipo de colectivos, e sobre todo asocio un pouco a pregunta ao que levou o presidente no Consello pasado, que era dos permisos de traballo, non? Esa tamén petición que se lle fai ao goberno, porque tamén vai relacionada. Entón, quería saber cales, digamos, das formacións de FP son as máis demandadas. Gracias. Bueno, a verdade é que a formación profesional para as persoas adultas, como xa dixen, medrou notablemente nos últimos anos. Falo dende o curso 18-19 ata a actualidade. Temos máis dun 100%, en concreto un 100,1,6% de crecemento deste colectivo. Obviamente hai que ter unha visión integral na cual se plantexen diferentes accións, unhas de ámbito laboral, outras de ámbito máis educativo. E dende o ámbito da formación profesional, o que queremos, xa estamos facendo, pero queremos incentivar, é facer unha formación especializada e específica orientada a aqueles colectivos, como pode ser o de poboación nacida no estranxeiro, que lle favoreza unha maior capacitación profesional, aprender certas cuestións laborales e profesionais e poder insertarse no mercado laboral. Temos xa, de feito, ciclos algúns que son pioneiros e que son, digamos, que estamos este ano facendo esta experiencia, que están orientados a colectivos desfavorecidos, a colectivos con discapacidade, conjuntamente cos colectivos de discapacidade. E tamén estamos diseñando ciclos nos cuales podamos favorecer tamén que moitas persoas que chegan sin capacidade lingüística poidan adquirida, porque é unha realidade que moita poboación migrante, só no ámbito latinoamericano, ten unha inserción obviamente, moito máis fácil, porque dominen a lingua, e outros colectivos de outros países teñen unha barreira de entrada que é, digamos, o dominio das linguas. Co cual hai que, como xa digo, ter unha visión integral que posibilite dar resposta a esta realidade social que existe e que temos que, en certa medida, facilitar a formación destas persoas para facerlle frente a uns requerimentos do mercado de traballo cada vez máis especializados, máis tecnolóxicos e, de algún xeito, con esta capacitación, que poidan insertarse no mercado laboral, nas estruturas productivas do país e integrarse no conxunto da sociedade galega. Moitas gracias. Boa tarde, presidente. Tres cuestións. A primeira é que, estamos nunha folga de trens que vai ser en principio durante 3 días e que a posibilidade é que a partir do mércores, se non hai acordo hoxe, haxa unha folga indefinida de autobús na provincia da Coruña. A Xunta ten responsabilidades no transporte público en algúns destes campos e se está traballando en algunha materia ou en algún protocolo para actuar. A segunda é respecto ao anteproxecto da Lei de Administración Local, da que falou o lunes pasado. Nese anteproxecto suprímense as comarcas e non aparecen citadas figuras como as parroquias, que figuran no Estatuto de Galicia. Así como se fai unha aposta por incentivar ou impulsar o papel das diputacións. A pregunta aquí é a que responde ese diseño, o que é o que buscan con estas medidas. E, por último, sobre a decisión do Miteco de dar un primeiro paso de cara á poxa eólica, da eólica mariña, refírome, o sector do mar fixo unha petición de que haxa unha moratoria neste paso, non? E se vostede apoia ou respalda esta petición do sector. Gracias. Vale, preguntadme pola folga de ferrocarril, verdad? Sí, bueno, efectivamente, hai unha folga convocada de ferrocarrís. E usted decía, a Xunta de Galicia ten competencia sobre o transporte público por estrada. Xa vimos esta fin de semana como tivemos que facer fronte á absoluta improvisación, o caos, as contradicións e a falta de consideración con Galicia do Ministerio responsable do transporte ferroviario, donde decidiu, todavía por razóns, aparte das xenéricas que aduciron ninguna concreción,
deixar a moitos galegos sin conexión ferroviaria e sen darlles ninguna alternativa. Tampouco sabemos por qué, e é moito máis incomprensible cando vimos que, por exemplo, en Cataluña se preocuparon moito de dar alternativas. A Xunta de Galicia tuvo que cubrila sin, ademais así yo dixen o presidente Renfe cando falei con él, sin ningún tipo de comunicación, nin saber a súa duración, nin as razóns. Bueno, nada de nada, só fixemos, a Xunta de Galicia puso 98 autobuses de reforzo, esa é a cifra, casi 4.200 viaxeiros, prazas de viaxeiros, neses casi 100 autobuses de reforzo. Eu agardo que, se fora necesario volver a facelo, teñamos máis información e máis comunicación da causa de todo iso para poder afrontar as consecuencias. Por lo tanto, agardo que se nos dé a información e intentaremos, por suposto, reforzar os servicios para poder axudar eses viaxeiros que se ven privados dese medio de transporte sobre o cal a Xunta non ten ningunha competencia, pero sí que ten que sufrir, igual que todos os galegos, a falta, agora mesmo a absoluta falta de dirección dos que tiñan que ser responsables de todo iso, aparte de outras consideracións que non son obxecto da súa pregunta, por iso non me quero estender máis. Respecto á segunda pregunta, as comarcas, bueno, xa dixemos cando anunciábamos a lei, hai un par de consellos que o que pretendíamos era adaptar a realidade galega, a realidade tamén social de asentamento na poboación, a realidade e a intención de simplificación administrativa, de funcionamento, de garantir a sostibilidade das administracións que teñen que prestar servizos aos cidadáns. Esa era a intención da lei e, por lo tanto, eso pretendemos. Hai medidas, saben, como poder contemplar, siquera como posibilidade, a fusión daqueles concellos que se acredite que non son sostibles por si solos, sempre que outro concello estea de acordo e como último recurso. E nese sentido van este tipo de medidas. Eu creo que neste momento, sinceramente, eu veño do mundo local, creo que interesa moitísimo máis potenciar a nosa planta municipal, garantir a súa sostibilidade, mesmo financiera. Acabamos de ver un exemplo claro co acordo alcanzado outro día co presidente da FEGAN respecto ao servizo de asistencia no fogar, con ese sistema que blinda de garantir unha cantidade mínima moi importante aos concellos no Fondo de Cooperación Local antes que plantexar desenvolver dun xeito administrativo outras figuras, ao final, son administrativas que incluso se poden superpoñer. E creo, sinceramente, é a miña percepción, por suposto, pode haber opinións que a maioría dos galegos e das galegas prefiren agora mesmo que fagamos algo racional, sostible e que funcione, que preste servicios, que seguir multiplicando a planta administrativa que existe actualmente en Galicia e moito máis no ámbito local. Respecto á terceira pregunta, mire, eu non, as posturas como sempre, das de sempre, de opoñerse por sistema a plantexamentos que ainda non coñecen, simplemente están anunciados, por lo menos a Xunta de Galicia non os coñece en detalle, as condicións que vai haber, non imos facer. Eu sempre dixen que nas novas enerxías, tamén na eólica mariña, podemos ter unha oportunidade. Eso sí, absolutamente compatibilizada e compatible e dialogada con todos os intereses en xogo, empezando, por suposto, co noso sector do mar, que é fundamental en Galicia e que xa está aí e ten que seguir sendo garantía de futuro. Por lo tanto, para iso está o Observatorio de Eólica Mariña, que convocaremos en breve para empezar, primeiro, para deixar claro que todo isto se ten que facer dialogado e con todas as garantías, e segundo, cando teñamos a información. Tantas veces anunciou o Goberno Central que iba a empezar estes procesos e tantas veces o pospuso que primeiro vamos a saber de que estamos falando antes de tomar decisións. Ahora, renunciar por principio a oportunidades que pode ter Galicia, dicindo que é imposible compatibilizar nada e que isto non o queremos e que o fagan outros sitios, para eso xa hai partidos en Galicia moi recoñecidos que o saben facer moi ben, pero eso é perder oportunidades e eu, dende logo, como presidente da Xunta, non o quero facer. Boa tarde, dúas cuestións. A primeira, sobre as eleccións de onte en Aragón, a vista do resultado, que opina, como avalía a decisión do PP de asociar, digamos, a súa imaxe con Vito Quiles, e se vostede descartaría unha asociación semellante, recorrer a este tipo de figuras para as eleccións as seguintes galegas, vai. E, por outra banda, sobre o caso da denuncia de acoso en Móstoles,
O PP criticou casos pois, como xordidos últimamente no PSOE, o de Tome Roca, incluso de Inés Rei, denuncias internas por acoso sexual e laboral, pero neste caso defende unha postura de non chegarse quera abrir un expediente, mantén o alcalde e incluso desacredita a denunciante. Que diferencia hai entre estes casos do PSOE e este de Móstoles? Gracias. Sí, mire, primeiro, unha pregunta moi concreta. Eu non me vou a meter nas estrategias de campaña de ninguén, en menos de un compañero que, por certo, onte gañou as eleccións. Quero aproveitar para felicitalo. Non está vostede, se faría o mesmo. Cada un ten as súas estrategias. Por lo tanto, cando chega o momento de facer a campaña electoral, porque están convocadas as eleccións en Galicia, eu intentarei facer aquelo que creo que conecta mellor coas persoas ás que lles pedimos a confianza. Por lo tanto, cando chegue o momento, verán vostedes cales son as decisións que aquí tomamos e que estarán dirixidas directamente ao que eu creo que esperan os votantes galegos dun candidato que lles pide a confianza. Ya as estrategias de outros eu nin quero, nin me podo meter. En todo caso, gañou as eleccións, porque, digo, escoitando algunhas cousas, parece que todas as eleccións teñen un vencedor, e as de onte o vencedor foi Jorge Azcón. Respecto á segunda pregunta, mire, creo que hai conozco os detalles de ningún dos casos, máis que o que sale nos medios de comunicación. Lóxicamente, ninguén me contou, nin o caso que afecta ao meu partido, non me contou ningún detalle, pero hai un principio xeral, que se hai base para investigar, que se investigue todo, en todos os casos. Eu o que non vou facer nunca é facer, isto moi propio da esquerda, tamén o Partido Socialista, de dar moitísimas leccións do que temos que facer os demais, e cando lles afecta resulta que non hai que mirar nada, está todo moi ben, e non hai que mover un dedo. Por lo tanto, que se investigue en todos os casos o que haxa que investigar, se que hai algo que investigar. Creo que isto, se o aplicas en todos os casos, é o que mellor funciona, sin cinismos e sin hipocresías tan propias da esquerda cando lle toca. Sobre varias cuestións. Sobre o de Azcón, acaba de decir que o gran vencedor foi Azcón. Non creo que tamén o gran vencedor desas eleccións foi Vox. E se esa subida exponencial que está tendo Vox nas eleccións extremeñas, nas eleccións de Aragón, hai agora eleccións en Castela-A Mancha, logo hai en Andalucía, non cree que esas subidas, esa estrategia de eleccións anticipadas foi errada por parte do Partido Popular porque está dando alas á ultradereita, e se esa ultradereita pode chegar tamén algún día a ser potente aquí en Galicia. Unha segunda cuestión ten que ver con anuncio feito hoxe por Omega de que vai haber folga outra vez na sanidade galega, outra folga distinta ao do Estatuto Médico. Esta é contra a Xunta porque di que o que fai o Conselleiro de Sanidade son palabrerías, que non hai fórmulas concretas para resolver os problemas da atención primaria en Galicia. E despois quería tamén preguntar sobre os seus compañeros de partido, do Parlamento, tiveron un grave accidente nun punto da AP9, na que, curiosamente, se rexistran día sí, día non, accidentes provocados sobre todo cando hai mal tempo. Quería preguntar se non vai a pedirlle a Xunta a adxudicatoria desa infraestructura que poña os medios necesarios para evitar que acontezan accidentes como aconteceron fai un par de días e que mesmo ten provocado mortes nese punto. E xa simplemente unha curiosidade, a senda litoral que anunciou hai un momento, quería preguntar, vai a ter unha sinalética específica, porque efectivamente hai varias vías por todo o país, pero son vías específicas. Hai a Eurovelo, que tamén vai hasta toda a costa hasta Fisterra, pero non sei se terá unha sinalética especial. Gracias. Moi ben. A primeira, bueno, eu non dixen unha gran victoria, dixen que fora o vencedor das eleccións. Non, eu mismo, eu dixen que fora o vencedor en todas as eleccións. Hai alguén que gaña e outros que teñen peores resultados e incluso que son claramente perdedores, como na miña opinión foi o Partido Socialista sin ninguna dúbida. Por lo tanto, Azcón foi o vencedor e tuvo unha diferencia de 10 puntos respecto ao segundo partido e casi o doble respecto ao terceiro. Estes son os datos. Gañou as eleccións, pero tamén os aragoneses onte dixeron que
que para gobernar había que chegar a acordos. Eu agardo agora da responsabilidade de todos os partidos que non gañaron as eleccións de que teñan esta responsabilidade e esta proporcionalidade para intentar chegar a acordos. Eu creo que despois do resultado de onte poucas dúbidas debería haber de que Jorge Azcón volverá a ser presidente de Aragón. Outra cousa é que hai que chegar a acordos e ahora empeza todo ese procedimento. Eu agardo responsabilidade. Creo que a xente o que quere que se formen gobernos e que haxa estabilidade. Aquí en Galicia queren que sexa cun partido que lle dá unha confianza por maioría absoluta. Onte en Aragón dixeron que non era así e creo que agora os partidos, o que gañou e o resto, teñen a obriga de intentar formar eses gobernos estables. Respecto á segunda pregunta, sí, este foi o sindicato que xunto coa CIGA, se non me engano, xa non estuvo de acordo coas propostas coas que sí que estiveron o resto de sindicatos respecto á atención primaria e que se están aplicando agora, volve a non estar de acordo e volve a ter como recurso unha convocatoria de folga, porque di que non lle gusta o que se está facendo. Xa o dixera antes, pero se está facendo e, polo tanto, a Xunta de Galicia ten o compromiso de cumplir aquilo que acordou co resto dos sindicatos e que creemos, ademais, que sirve para mellorar a sanidade pública e a atención primaria. Por tanto, o estamos facendo, non é ninguna novedade a opinión deste sindicato, que coincide, por certo, coa opinión da CIGA. A terceira, sí, por suposto, que nos pedimos sempre, bueno, saben, respecto da P9, que pedimos a transferencia da competencia e isto sería unha das cousas que podríamos executar directamente, como se nos negou, a pesar de decir aquí que sí, e en Madrid xa saben o Partido Socialista que non nos queda máis que reclamarlo, pero en este e en calquer outro punto donde haxa problemas de seguridade vial, e non só nesta infraestructura, todos os que circulan polas dúas autovías que nos conectan coa meseta poden ver o estado deplorable, xa moitas veces se corta o carril directamente, non por outra cousa, sino porque é perigoso, supoño, circular por aí, pero tampouco se arransa con moitísima lentitude. Por lo tanto, exiximos que en todas as vías de titularidade estatal, sobre todo as que teñen moitísima circulación, esas especialmente, se fagan os mantementos necesarios, pero saben o que está pasando. Vimos o que pasou esta fin de semana, non tivemos ninguna contestación. Estou falando das infraestructuras ferroviarias, que tamén son competencia estatal. Non sabemos se había problemas de seguridade, non sabemos o estado das vías, vemos cando circulamos polas autovías como están, o que gastarse cartos en mantemento, como fai a Xunta de Galicia nas súas vías, nunca é dabondo. Cando non gastas prácticamente nada, as consecuencias ás veces son as que, por desgracia, temos que lamentar. A cuarta pregunta, sí, haberá unha sinalética específica, hai un diseño específico que se irá dando a coñecer. Isto unha vía moi singular, que, como decía na exposición dos acordos, parte tamén do moito que xa está feito, e agora lle damos unha uniformidade que tamén é necesaria de cara á súa promoción e coñecemento. Boa tarde, presidente. Sí, por afondar un poquinho na pregunta do compañeiro, considera que é un fiasco a estrategia de Feijóo de adiantos electorais e se lle preocupa pois que finalmente o que dos beneficiados sexa Vox e hoxe que está tendo a outra dereita. Tamén quería preguntarlle por outro asunto, está o conselleiro de Educación tamén, ese anuncio da desgravación fiscais para a compra de libros que finalmente só van a entrar os pagos telemáticos. Está vendo indignación entre familias, as AMPAs, non sei se se pode dar volta atrás e tamén aceptar o pagamento en efectivo. Gracias. Sí, respecto á primeira, vostede fala dunha estrategia de Feijóo. Eu estou absolutamente seguro, polo menos baseando na miña experiencia. Cando se tomou aquí a decisión da convocatoria de eleccións, eu lle podo asegurar que foi unha decisión tomada en Galicia. E, polo tanto, quero pensar, e estou seguro tamén, incluso coñecendo a Jorge Azcón, que foi unha decisión súa, que, lóxicamente, comunicaría, como fixen eu, pero foi unha decisión tomada de xeito absolutamente independente e pensando nos intereses de Aragón. Ele o explicou. Non tiña orzamentos, e ter orzamentos é moi importante. Esta normalización que queren facer os que non son capaces de aprobalo, eu, dende logo, me nego. Creo que se non tes orzamentos é moi difícil, e algunhas cousas imposible gobernar. Por tanto, ele explicou, non? Foi coherente e tomou esta decisión con independencia do seu resultado. Ganou as eleccións, o resultado vostedes o coñecen, pero foi coherente. E, polo tanto, creo que estou seguro, non sei, unha cosa que preguntarlle a él, que si creen que, se agora lle preguntan se fixo correcto no momento en que convocou,
estou seguro que mantén a súa decisión porque Jorge Azcón é unha persona coherente e a decisión foi unha decisión, estou seguro, que é súa. Respecto a segunda pregunta, coñezo, porque é certo que hubo protestas de persoas, isto é a aplicación da unha normativa tanto estatal como autonómica que exixe estes medios de pago. É certo que tamén hai que poñerse na pel dos afectados, das persoas, e porque además isto é unha medida que implica un investimento importante por parte da Xunta de Galicia, máis de 7 millóns de euros, para axudar as familias que máis necesitan esas axudas para adquirir material escolar. E, polo tanto, si polo que sexa non eran conscientes deste requisito que, insisto, está na normativa, o que intentaremos este ano, de xeito excepcional, é darlle algún tipo de solución para que esas persoas que fixeron os seus pagos non por medios electrónicos, os seus pagos en efectivo, tamén se poidan beneficiar, porque evidentemente hubo algún problema de comunicación e hubo persoas que non se enteraron e estou seguro que actuaron de boa fe e, por lo tanto, eso hai que darlle unha solución, cando menos en esta ocasión, e en eso estamos traballando e espero que poder anunciar esa solución, que ten que ser unha solución dende o punto de vista legal, xa digo que isto está na normativa canto antes, pero estamos traballando, me poño na súa pel e creo que é o que temos que facer. Moi ben, moitas gracias.